situación é compli complicada e complexa, non? Sobre todo eh, polo tema de, pois, moitas veces non poder facer reunións cos veciños eh, no teu despacho, non? E atendelos eh, presencialmente como realmente eh, a cidadanía quere, non? Porque eh, realmente a cidadanía o que quere, pois, é eh, ser atendidos, pois, puntualmente por, polo problema que poidan ter naquel momento, non? Entón, bueno, eh, o que tratamos de facer no día a día do Concello é, pois, eh, levar moi a ras tabla todas as citas que se concretan, que se conceden nos distintos departamentos para evitar as aglomeracións dentro do que o edificio do do concello e, e darlle unha resposta e, no menor tempo posible aos veciños. Eh xa sabemos que, bueno, pois, que entre as distintas administracións si é verdade que, bueno, pois, que facemos videoconferencias e reunións telemáticas, pero evidentemente que a veciñanza pois, eh, os problemas eh, diarios que lle poidan surdir eh, queren pois, eh, darlle unha solución ou buscarlle unha solución eh, o, o no menor tempo posible, digamos. Entón, bueno, simplemente eh, leválo con calma, sobre todo porque eh, a situación, como decía, é complexa, e, eh, eh, bueno, ir programando esas reunións diarias que vayan saindo eh, de forma continua, moitas veces incluso traballando pois, eh, polas tardes incluso para poder dar eh, cabida a todas esas peticións que poida ir surdindo ao longo da semana. Non? Hombre, eh, a ver, si sí, é verdade que hai cousas e hai actividades e hai pois, eh, disti distintos gastos que evidentemente pois, co tema da pandemia pois, non, non se levaron a cabo. Non? Pero despois tamén, por outro lado, eh, estamos, eh, digamos que, acarreando outra serie de gastos, porque mm, moitas veces sabemos que os concellos son as administracións máis cercanas aos veciños, non? Por tanto, temos que dar resposta a esas necesidades urgentes que poidan ir saindo, non? Eh, houve outros gastos que tivemos que ir asumindo en distintos servicios no, no, tema de, de limpezas e desinfeccións dos centros educativos, da, da Escola Unitaria de Aro, por exemplo, do Centro Sociocultural, eh, duplicando moitas veces persoal en, en certos puntos que ao mellor antes pois estaban eh, pois, por horas ou por fins de semana para cubrir un pouco os días libres do persoal que, que, que están ali diariamente. Entón, ao final, unha cousa... Eh, digamos que se está compensando a outra, é decir, por un lado, houve uns aforros que non se, non se chegaron a, a concretar en gastos eh, da, do funcionamento diario do Concello, pero, por outro lado, asumimos outros que bueno, eh, creíamos e entendemos que efectivamente eh, aínda que non son competencia directa ao mellor dun concello, como é nos centros educativos que depende da Consellería de Educación, pero que eh, a situación pois eh, atopounos a todos eh, nun, pois, digamos fora de xogo e temos que intentar solucionar todos eses eh, problemas ou gastos para, na medida do posible, pois, eh, seguir mantendo unha seguridade, unha seguridade ante esta situación que a todos nos veo un pouco, un pouco grande ou, ou que nos pillou fora de lugar e que ninguén esperábamos, evidentemente. Sí, eh, están asudicadas, eh, o que pasa é que, bueno, agora pillou este, este tempo malo que, que está vindo, eh, os propios técnicos aconsellaron as empresas eh, esperar pues, un, un, tempo prudencial a que se estabilizara un pouco este, este tempo para que, evidentemente, despois do, do gasto importante que supón, porque son nas, nas tres principais entradas do, do Concello, pois eh que se executaran da mellor maneira posible, que queden da mellor maneira posible. Por tanto, eh vendo a situación do tempo, pois pues, tamén lle recomendaban eh retrasar un pouco o comezo desas obras que están xa licitadas e eh, que que se poidan executar cun mellor tempo para que despois non as non asa problemas, non? Home, pois mira, eh obras, evidentemente, como en todos os concellos sempre hai eh, pois eh unhas prioridades ou unhas liñas de de proxecto que temos marcadas, non? Pero que como moi ben dís, con esto da pandemia quedaron nun segundo plano, digamos, non? Eu, eh, outro día incluso, eh, eh dicen na Radio Municipal eh, e cos compañeros que se cadra o mellor este ano, eh, en anos vindeiros, o mellor temos que facer pedagogía tamén cas, casente, non? E cos veciños. E se cadra explicarlle que esas grandes obras ou os grandes proxetos que, que, que podíamos ter en mente para levar a cabo a Negreira quizáis queden nun segundo plano para atender, eh, como ben decías, a vida social dos veciños, é dicir, en priorizar a, a, as persoas neste caso. Non? Pero, bueno, sí que hai unha serie de proxectos que temos en mente. Eh, tiñamos eh, no noso programa electoral, levábamos o tema do, dun centro de día ou residencia, que efectivamente, eh, pensando un pouco con esta situación na que nos atopamos e, e co tema da pandemia, pois eh, vemos que cada vez se fai máis necesario porque estivamos facendo dende o Concello, vale, do Departamento de, de Servicios Sociais e de Voluntariado durante a pandemia, xa por varias veces, en varias ocasións, concretamente estes días, pois, xa estábamos rematando, eh, estivamos facendo un seguimento das persoas maiores, das persoas maiores, de maiores de, en principio, empezamos con maiores de 80 anos, que viven solas, despois maiores de 80 anos, eh, que viven solo dúas persoas ou matrimonio ou persoas eh, dúas ou, ou así. Agora vamos baixar e vamos facer un seguimento a persoas maiores de 65 anos que poidan vivir soas, vale? que poidan pois, ter calquer tipo de necesidade eh, vista, eh, sobre todo eh, aguciada polo tema da pandemia, non? É que eh, evidentemente cos servicios que dentro do concello lle prestamos, servicios de, de protección civil, de voluntariado para levarlle pois a compra a casa, para levarlle os, os medicamentos, que, que foi un, un bueno, pois un actividade eh, que foi moi agradecida polos nosos veciños na, na situación na que se atoparon moitas veces que realmente eh, as persoas maiores non sabían que era isto da pandemia, non? É decir... Non, non acababan de asimilar. Eh, persoas que ao mellor viviron a guerra, pero que ahora mesmo isto mm, os pillou fora de xogo total, igual que nos pillou aos demais, non? pero que eles mesmos non asimilaban, digamos. Non? Entón, eh, pois, bueno, o tema da, da residencia do centro de día é algo que, que, que vemos que é necesario. Non? Nunha, nun concello rural como o noso, nun concello donde a poboación é moi embellecida, eh? Eh, donde digamos que as persoas maiores viven nas suas, nos seus fogares no rural, alonsados do, do núcleo importante que é o casco urbán do, do noso Concello, é que moitas veces, pois, para ter esos servicios, como pode ser mesmo facer unha compra, pois, eh, buscar uns medicamentos ou calquera cousa, ten que depender dunha persoa, dun familiar ou dun veciño incluso, que ellos poida facer. Non? Entón, vemos que, evidentemente, eh, o tema da residencia, pois, é o centro de día, cada vez vemos que é máis, máis necesario. Non? Eh, quizás é un dos, dos proxetos que se nos está resistindo eh, e que estamos traballando sobre, sobre eso. Non? É dicir, estamos, eh, eu se tive en contactos con, con algunha empresa para ver eh, a situación que a propia eh, Consellería de Política Social e estamos valorando como afrontar esa, esa inversión ou esa, ese gasto para poder dar ese servicio no, no noso Concello. Non? Sacando, pois, outras, evidentemente, outros proxetos eh, importantes nos que estamos traballando, como pode ser, pois, a, eh, digamos, reformulación, por non decir casi a... a a construción dun novo plan xeral. ¿no? Decir, no, o planeamento xeral do noso Concello, agora mesmo, <coughs> atópase moi obsoleto, digamos que non cumple ca normativa cas leis actuais de, que hai aquí en, Galicia, a ordenación do territorio, eh, digamos que a parte da, de causar moitos problemas aos nosos veciños, Eh, tamén ao propios, o propio Departamento Técnico e Asesoría Xurídica do Concello moita, moitas das veces, cando teñen que conceder algún tipo de licencio ou autorización, se ven, eh, digamos, que nunha balsa de aceite onde moitas veces non saben como aplicar a norma porque realmente incluso ás veces son contraproducentes, é dicir, non, non están eh, ben engranadas o que é a, a lei do solo de Galicia pois co planeamento urbanístico que, como ben sabes, é do ano 99, entón, bueno, eh, despois de, de tantos anos, digamos que eh, necesita darlle unha volta de, de, de tuerca para eh, adaptar a realidade do noso Concello e a realidade pois, da, da legalidade urbanística que hoxendía en día temos en, en Galiza. Non? Dendo o Concello, nunha reunión que mantiven co xefe territorial de, da propia Secretaría Xeral de do de Deporte, pois se lle presentou un proxecto para eh, a construcción dun módulo, dunha recta, de, dunha pista de atletismo. Non? Eh, como ben sabes, no noso Concello pois, temos eh, uns cuantos deportistas que están despuntando a nivel nacional incluso, xa non a nivel autonómico, sino a nivel nacional, e, eh, e eh, bueno, evidentemente, temos que ter e temos que ser, sobre todo, conscientes dunha cousa. É dicir, somos un concello de menos de 7.000 habitantes, andamos aí, vale? somos un concello rural que non nos podemos comparar, evidentemente, con grandes concellos de, de, pues, de moita máis poboación. Non? E, eh, por tanto, unha, a día de hoxe non temos un terreno para poder facer unha pista de atletismo, unha pista como tal, vale? pero sí que eh, temos un proxecto para eh, encaixar dentro das instalacións de Pedra Mamo, dentro do campo de fútbol, que sería unha forma tamén de eh, minimizar o gasto dese, dese proxecto, porque podíamos usar parte das instalacións do campo de fútbol, tema de bestiarios, tema de alumeado, etc. É dicir, que poderíamos encaixar perfectamente ali, así, fixemos, eh, así encargamos un estudio ao Departamento Técnico de, de Urbanismo, e, e así fixemos ese proxecto, non? un proxecto que, bueno, eh, digamos que tampouco é barato, pero bueno, que encaixaría digamos, dentro das opcións de poder levar a cabo no noso Concello sempre cando teñamos algún tipo de axuda tamén de algunha administración. Non? Bueno, a ver, non se, en principio, a esta legislatura, estos casi preto de dous anos que levamos aí, pois, eh, evidentemente, a oposición ten que facer a súa parte política, non? Pero, pero bueno, eh, a nós e a min persoalmente eh que me gusta ser dialogante, que me gusta ser unha persoa de de poder falar eh poder chegar eh, a a incluso a discutir e eh, a debatir os distintos eh pois eh, asuntos que poidan surdir eh, eh a nivel de de do noso concello, de, a nivel diario, a nivel de solicitude de pois incluso de obras, o outro día concretamente sacamos por maioría eh absoluta o o plan eh, o plan de obras do pós 2021, non? É dicir eh, incluso levábamos algún tipo de, de obra que tamén eh, fora proposta pola oposición, pero que, bueno, que eh, como somos un concello pequeno, eh, todos no seu momento, cando fixemos o programa electoral, levábamos máis ou menos as mesmas obras, porque todos coñecemos o, o noso concello, entón, eh, conocemos as, as necesidades dos nosos veciños. Non? Evidentemente, osala pois poderamos facer un proxecto moito moito máis grande economicamente para poder dar cabida a todas esas propostas que tanto nós como eles pois levaban no seu programa electoral, pero que sabemos que non é así. Entón, bueno, pois o que intentamos moitas veces pois tamén é priorizar e, e ver pois, aquelas necesidades máis urgentes que debemos de acometer e que nos dá igual que sean propostas por eles ou que sean eh, propostas por nos. É dicir, eh, o que temos que intentar é eh, ofrecerles aos nosos veciños que realmente son os que, eh, bueno, pois son os que se van a beneficiar e son os necesitados desas melloras a nivel de, de, de obras. Non? Hombre, eh, eso ainda estamos, ainda estamos moi, moi longe non? De, de poder plantexarnos eso. Non? Eu, eh, sinceramente, o que me gustaría era que, rematados os, os bueno, catro anos de legislatura, eh, facer un balance de decir que bueno, pois ese programa electoral que nos levábamos no, nas eh, eleccións municipais eh, estivera, eh, polo menos, coberto a un alto porcentase de, de execución. Non? Eh, pero tamén eh, teño que valorar que este prácticamente ano de pandemia que levamos, pois, digamos que quedou nun segundo plano todo ese programa electoral que levábamos, non? Quedou nun segundo plano porque eh, para min, persoalmente, eh, parece que foi un ano perdido. Perdido porque estivemos simplemente eh, pois obsesionados ou traballando arreo diariamente no tema da pandemia. É dicir, eh, intentando buscar solucións, intentando buscar eh, pois, eh, atallar eh, no máximo posible o tema dos contaxios, intentar atallar ou minimizar polo menos eh, as consecuencias a nivel de todos os sectores económicos do noso Concello. Sabemos que ahora mesmo eh, a propia hostelería, digamos, que é a principal presudicada eh, co tema da, da pandemia. Tamén se está demostrando que na hostelería non son donde realmente se producen os contagios. Nos, no noso concello, levamos desde o 18 de dezembro nun nivel medio-alto, despois pasando ao nivel alto, eh, con unha serie de restriccións, por exemplo, como decía, pa hostelería, pechando ás 5 da tarde e os números de contagio non vais. É dicir, seguense mantendo nun nivel eh, bastante alto para o que é o noso concello. Eh, entón, eh, digamos que moitas veces eh pensa esas e dis, home, pois levo un ano traballando en intentar atallar na medida do posible no que está nas nosas mans esta situación para non causar tantos presuizos aos, aos, aos nosos sectores, ao noso sector da hostelería, do comercio, eh da, da industria, e moitas veces dix: bueno, pois non estamos conseguindo o que realmente eh nos propuseamos, é dicir, entonces, digamos que estamos no final de prácticamente dun ano que para min foi perdido foi perdido no sentido en que a nivel de, de, de executar proxetos, como falábamos antes, pois eh, quedaron nun segundo plano para intentar, na medida do posible, pois solucionar o tema da pandemia, algo que nos está costando non só ao Concello de Negreira, sino a todos os concellos en Seral e eh, a nivel mundial, penso eu, visto os, os, datos como están a día de hoxe. Non? Pois mira, eh, precisamente o ano pasado eu cumplía o 50 aniversario do, do Teleclú, tiñamos programadas unha, pois, unha serie de, bueno, de actividades, de eventos, non? Eh, igual que fai dous anos co 100 aniversario da Escola, da escola de, de Indianos da Comarca de Barcala, non? e non podemos levar a cabo ningún, prácticamente. Decir, eh, o 13 de marzo iniciou o tema este da, do estado de alarma, Susto o 29 de marzo tiñamos a Asamblea Xeral de, deste do ano 2019, do ano anterior, non se puido levar a cabo, ali xa tiñamos eh, bueno, pensado pois, expoñer unha serie de propostas para, para o longo do ano levar a cabo e, e, digamos que evidentemente no rural pois, é moito máis complicado poder facer unha videoconferencia ou unha reunión telemática como e, falábamos antes que podemos facer entre as administracións. Non? No tema do, do Museo Etnográfico, É un proxecto que temos eh, e este ano mesmo pois, eh, volvemos a solicitar unha subvención, neste caso a Asunta de Galicia. O ano pasado eh, solicitamos a Deputación e eh, nos concederon unha cantidade mm, moi ridícula, moi pequena e entendíamos que non podíamos acetala porque non nos daba para financiar ese, ese custe non? e ese gasto. Non? Entón desistimos e este ano eh, buscamos outra alternativa para encaixalo a ver se si podemos conseguir unha maior financiación. Non? seguímolo tendo en mente, é dicir, seguímolo tendo mente, igual que outras obras a, a nivel parroquial, eh, nos, eh, eu como presidente, pois, eh, eh, os compañeros sigo lle insistindo e eh, sigo intentando arrastralos moito para eh, non perder ese contacto cos propios veciños, nos facemos un, un boletín que mandamos pois, bimensualmente, ou algunha vez incluso o facíamos mensualmente cando tiñamos actividades un pouco para dar conta desas actividades, para anunciarlas, para, para animálos a que participaran, non? Porque eu sempre fun eh, moito da vida social da parroquia, sábalo perfectamente, da, da vida do rural, gustame eso, e, portanto, eh, digamos que sempre intentamos, pois, eh, eh, dinamizar, non? Dinamizar a vida social das, das parroquias, non? como che decía, isto da pandemia, a verdade é que o que nos trouxo foi o contrário, é dicir, foi un distanciamento, unha friase entre, entre os propios veciños, porque, bueno, eh, o mesmo que hai xente que ao mellor pois, eh, se toma isto da pandemia pois un pouco eh, menos en serio, hai outra xente que está moi concienciada e que, evidentemente, pois, eh, ten moito medo a, a poder contasearse. Non? Entón, por tanto, pois, bueno, xa, as restriccións e limitacións que temos para poder facer actividades, pois eh, non poderíamos facer outras actividades que si sí podemos facer no Concello telemáticamente ou eh, por videoconferencia ou a nivel eh, pues, informático, Youtube ou doutros, doutros canles que, que se poden levar a cabo, porque, como sabemos, pues, no rural eh, as persoas pues, son maiores, son unha poboación embellecida e, portanto, pues, bueno, pues, non dispón deses medios para poder, eh, digamos, facer esas programacións. Non?